Bueno, Agustín, damos por inaugurado hoxe as melloras no pabillón da Montesiña. A verdade é que bastante ben feitas. Sí, hoxe pusemos en servicio esta nova tarima de madeira aquí no pabellón. Eu creo que era era unha reivindicación xa de antigo por parte de todos os deportistas e as deportistas do noso concello. Eu creo que hoxe poñemos fin ou inicio a unha bella reivindicación e unha bella promesa que habíamos feito e que creo que é de xusticia que todos estén nas mellores condicións de facer deporte. Nós apostamos forte polo deporte, sempre apostamos forte polas mellores condicións para que poidan facer e practicar deporte os nosos mozos e as nosas mozas e, polo tanto, eu creo que isto ven a contribuir, é un paso máis no que é a aposta deportiva no Concello de Soutomaior, tanto en fútbol, como en pádel, como en tenis, como en baloncesto. Por lo tanto, eu creo que vamos mellorando nese sentido. A cantidad de rapazas, adultos que pasan por aquí, non solamente a mellora do que o parqué, sino todo o que as luces, cambiouse o sistema tradicional por luces LED, que iso vai facer tamén aforrar no consumo da luz eléctrica, cambiouse tamén toda a instalación de auga, é dicir, unhas melloras que tamén se fixo xa tamén do antigo teito. Sí, estamos continuamente facendo melloras neste pabellón. A luz e a iluminación era deficiente tamén, cambiouse por a de LED, que é o que, como ben decías, para forro enerxético e ademais dá unha mellor intensidade. Por lo tanto, eu creo que eran unhas melloras imprescindibles xa no noso pabellón despois de tantos anos. Todos os anos vamos facendo melloras. Este ano tamén lle tocou a toda a fontanería do pabellón que xa estaba requerindo un cambio e, polo tanto, eu creo que non podemos deixar nunca de manter o que son as instalacións no mellor estado posible. Ese é o noso compromiso e en eso estamos. É prova de hoxe que se dá por inaugurado coas actuacións que tivemos, cantidade de xente, como sempre, nunca falla xente de Soutomaior. Nunca falla porque son moitos mozos e mozas e rapazas as que fan deporte neste concello, por tanto, a súa familia ven a velos, todos vimos a ver como patinan, como fan kickboxing, como fan gimnasia de acrobacia e tamén, decir que as nosas escolas deportivas son un referente, verdad? Eu creo que as nosas escolas deportivas hai en poucos sitios que haxa tanta variedade e tanta participación en escolas deportivas municipales. Seguiremos apostando por ese deporte base porque creemos que é fundamental para todos os nenos e nenas do noso concello. Pois, Agustín, dito queda todo, noraboa polas iniciativas, noraboa polo día de hoxe e a seguir mellorando. Sí, esperemos que as disfruten e que ademais, xa digo, sirva para que o progreso no deporte do noso concello siga adiante. Pois que siga adiante. Gracias.